Capítulo 4. Xesús decatouse de que os fariseos oíran que el facía máis discípulos e bautizaba máis ca Xoán, aínda que a verdade era que non bautizaba a Xesús mesmo, senón os seus discípulos. Entón deixou a Xudea e partiu outra vez para Galilea. Necesitaba pasar pola Samaria. Chegou logo a unha cidade da Samaria chamada Sicar, preto do terreo que lle deixara Xacob ao seu fillo Xosé. Estaba ali o pozo de Xacob. E Xesús, canso do camiño, sentou onde o pozo. Era o pé do mediodía. Chegou unha muller da Samaria a sacar auga. E Xesús díxolle: «Dame de beber». Os seus discípulos foran á vila a mercar comida. Preguntoulle entón a muller samaritana: «Como é que ti, sendo xudeu, me pides a min, muller samaritana, que che dea de beber?» Porque os xudeus non se levan cos samaritanos. Respondeulle Xesús: «Se coñecéselo don de Deus e quen é o que che di dame de beber, ti mesma lle pedirías a el e el daríache auga viva». Replicoulle a muller: «Señor, se ti nen sequera tes caldeiro e o pozo é fondo, de onde pensas quitar esa auga viva? Sei que és ti máis co noso pai Xacob, que nos deu este pozo do que beberon el, seus fillos e máis o seu gando». Xesús contestoulle: «Todo o que bebe auga desta terá sede outra vez, pero o que beba da auga que eu lle darei nunca máis terá sede. A auga que eu lle darei converterase dentro del nunha fonte que saltará ata a vida eterna». A muller suplicou: «Señor, dame logo desa auga para non ter sede nin ter que vir aquí por ela». Díxolle Xesús: «Vai chamar polo teu marido e volve aquí». A muller contestou: «Non teño marido». Xesús díxolle: «Falaches ben, dicindo non teño marido. Tiveches 5 homes, e o que tes agora non é o teu marido. Destas sí que falaches a verdade». A muller respondeu: «Señor, vexo que ti és profeta. Os nosos pais adoraron neste monte, e vos dicides que é en Xerusalén onde hai que adorar». Xesús díxolle: «Faime caso, muller. Chega a hora en que nin neste monte nin en Xerusalén adorarédelo Pai. Vos adorarédelo que non coñecedes, nós adoramos o que coñecemos, pois a salvación vén dos xudeus. Pero chega a hora, e xa agora, en que os verdadeiros adoradores adorarán o Pai en espírito e verdade, pois eses son os adoradores que procura o Pai. Deus é espírito, e compre que os que o adoran en espírito e verdade». Respondeu a muller: «Sei que está para vir o Mesías, o chamado Cristo. Cando el veña, hanos anunciar todas as cousas». Díxolle Xesús: «Son eu, o que está falando contigo». Nisto chegaron os seus discípulos e chamoulles a atención que falase cunha muller. Pero ningún lle preguntou: «Que pretendes?» ou «De que falas con esa?» Entón, deixando a muller o seu cántaro, foi á vila e díxolle aos veciños: «Vi de ver un home que me dixo todo canto eu fixen. Non será el o Mesías?» Eles saíron da vila e viñeron onda el. Mentres, os seus discípulos insistíanlle: «Rabí, come». Mais el díxolles: «Eu teño para xantar unha comida que vos non sabedes». Dicíanse entón os discípulos uns aos outros: «Traeríalle alguén de comer?» Xesús díxolles: «A miña comida é facer a vontade daquel que me mandou e levar a remate a súa obra. Non dicides vos que aínda faltan 4 meses para que chegue a seitura? Ben, pois mirade o que vos digo. Erguede os ollos e veredes que os campos están brancos para a seitura. O que sega recibe a paga e recolle froito para a vida eterna, de xeito que se alegran tanto quen sementa como a quen sega. Pois nisto é verdadeiro o dito de que un é quen sementa
é outro quen recolle. Eu mandeivos recollelo que vos non traballastes. Outros traballaron e vos recolleste o froito do seu traballo. Moitos samaritanos daquela vila creron nel, pola palabra da muller, que declaraba: díxome canto eu fixen. Por iso os samaritanos chegados onda el, rogábanlle que quedase con eles, e quedou ali 2 días. E creron aínda moitos máis polo que el lles dixo. Dicíanlle despois a muller: xa non cremos polo que ti nos dixeches, nós mesmos o escoitamos e sabemos que este é de verdade o Salvador do mundo. Pasados os 2 días, saíu de ali para Galilea, pois o mesmo Xesús afirmara que ningún profeta é honrado na súa patria. Entón, cando chegou a Galilea, foron esperar os galileos, pois, como tamén eles foran á festa, viran todo canto el fixera en Xerusalén ese día. Volveu así de novo a Caná de Galilea, onde cambiara a auga en viño. Había en Cafarnaún un funcionario que tiña o fillo enfermo. Oíndo que Xesús viña de Xudea cara a Galilea, foino esperar, e rogáballe que baixase a curar o seu fillo que estaba a morte. Díxolle entón Xesús: se non vedes sinais e prodixios, non credes. O funcionario insistiu: Señor, baixa antes de que morra o meu meniño. Xesús contestoulle: Vaite, o teu fillo vive. O home creu na palabra que lle dixera Xesús e foise. E, cando xa el baixaba, saíronlle encontro os seus servos para lle dicir que o neno xa se puxera ben. Entón preguntoulles a que hora empezara a notar a melloría. Eles respondéronlle: Onte, a iso da 1 baixoulle a febre. Decatouse entón o pai de que aquela fora a hora na que lle dixera a Xesús: o teu fillo vive. E creu el e máis toda a súa familia. Este segundo signo fixo Xesús cando volvía da Xudea para Galilea.